Antes, no pasado, disfrutábase xogando, socializabas, facías amigos, non dependías das novas tecnoloxías, senón que te divertías coa xente do teu arredor. No pasado, había momentos, risas e actividade física. No presente, podemos falar de que a tecnoloxía xa inflúe na nosa forma de divertirnos, xa que estamos máis pendentes dela. As redes sociais impídennos disfrutar dunha conversa ou tamén das reunións en familia. No futuro non existe movemento ningún, toda a nosa atención está posta no teléfono. Como se pode ver, non existe comunicación ningunha.